como se debe usar o noso columpio, que temos colgado na árbore. Te empujo. E así é como non se debe usar. Un columpio. Vamos a darle contra el árbol para romperlo. Sí. Primero voy yo. Ahora voy yo. ¡Qué guay! Este é o noso tobogán, e así é como se debe usar. E así é como non se debe usar. Sí, como se debe usar. Esta é a nosa rede, e así é como se debe usar. Así é como non se debe usar porque che podes facer moito dano. Esta é a nosa casita, e así é como se debe usar. Mano, xogamos en escondite. Vale, non conto. Ai, mércores. Veña, conto eu. 1. Así como non se debe usar, xa veredes. Mano, subimos arriba do techo da casa. Vale, me parece moi bien. Veña, vamos, subir. Sube por aquí. Vente por aquí, Manuel. ¿Dónde? Por aquí, que é máis fácil. Vale. Aquí, dalle, sube. ¡Qué guay! Que guai. Este é o noso escalador, e así é como se debe usar. Aquí vemos un neno subindo. Non se debe usar. Veña, vamos a estropealo. Estes son os nosos columpios, e así é como se deben usar. Aquí vedes a dous nenos. E así é como non se pode usar. Estes son os barrotes, temos un pequeno, un mediano e un grande. E así é como se deben usar. Aquí vedes dous nenos xogando. Como mola a música. Aquí sí. E así é como non se debe usar. ¡Qué guay! Esta é a nosa caseta, e así é como se debe usar. Mano, os vais a ir a entrenar. Sí, a mí mola me moito. A mí tamén, porque justo Como non se debe usar, non se pode pelear.